O Concello de Poio anunciou esta mañá a posta en marcha dun punto limpo móvil. Aquí se poderán depositar diferentes residuos que requiren dunha xestión diferenciada, como son, por exemplo, os mobles, as baterías, as lámpadas ou os electrodomésticos. A intención do Goberno municipal é usar este servizo ata que se consiga ter un punto limpo fixo. O punto limpo fixo é, digamos, que é un trámite longo, laborioso, necesita permisos e autorizacións de distintas administracións, pois para non seguir privando aos nosos cidadáns, a nosa cidadanía deste sistema, pois buscamos esta alternativa para facilitar eso, que os nosos veciños e veciñas poidan reciclar máis e mellor. Este punto limpo móvil terá un calendario cíclico e rotatorio. O primeiro martes do mes instalaránse na parroquia de San Salvador. A seguinte semana trasladarás ata San Xoán. De alí pasará a Combarro e rematará o mes nas parroquias de Samieira e Rasó. No punto limpo vai haber persoal para dar información e para explicar e para asesorar a aquelas persoas que vayan alí sobre como seleccionar e depositar os residuos correspondentes. Este punto limpo móvil porase en marcha o vindeiro martes. Os elementos voluminosos seguirán sendo recollidos porta a porta e baixo cita previa. Vamos a manter, por suposto, a recollida de voluminosos, que se manterá tal e cual se está facendo ata agora, con recollidas quincenales e con este teléfono gratuito donde os veciños e veciñas podrán seguir chamando para que se lle recolla a domicilio, pero ao mesmo tempo pois hai cantidad de desfeitos de basura que non se pode nin tirar os contenedores que están instalados, nin pasa a recoller a empresa a domicilio. O horario do punto limpo móvil será de 10 a 2 e todos os veciños que queiran usar este servizo deberán presentar o seu DNI.